Muchas gracias por participar. Nada, moitas grazas ao presidente da Asociación de Concellos do Camiño de Inverno e gracias tamén a responsables da Asociación de Amigos do Camiño de Inverno en Valdeorras, concretamente aquí na Rúa. Grazas pola vosa presencia, tamén aos concelleiros e a alcaldesa María por darnos a oportunidade de poder asinar hoxe este acordo entre o Concello da Rúa e a Axencia Turismo de Galicia para incrementar os servizos que presta o albergue de peregrinos da Rúa. É un convenio polo cual se van a facer melloras nas súas instalacións relativas á instalación eléctrica, tamén relativas á calefacción e tamén ao mobiliario, de xeito que a acollida sexa máis confortable para os peregrinos que se achegan e que utilizan este servizo, que, polo que nos conta o albergueiro, polos datos que temos, é xa unha infraestructura que conta no Camiño de Inverno e que está sendo utilizada, bastante utilizada dentro da afluencia que ten o camiño, que é un camiño que medra un 42%, é o camiño que máis medrou xunto co camiño portugués da costa, os dous últimos que se incorporaron á rede oficial dos camiños de Santiago, e foron o ano pasado preto de 3.000 peregrinos, 2.800 e moito, o cual supuxo un 42% máis que no ano 2023. As cousas marchan moi ben tamén neste ano 2025 e xa foron máis de 1.100 peregrinos os que recibiron a Compostela e transitaron o Camiño de Inverno, o que supón un 13% máis que no mesmo período do ano anterior. Sei que esta instalación xa foi utilizada por máis de 1.000 persoas que fixeron o camiño, e con esta iniciativa queremos que a acollida vai ser moito mellor e o servizo que se presta vai ser tamén máis aquelado para os peregrinos que se acheguen aquí, que por certo ve unha instalación moi próxima ao Camiño de Santiago, que como sabedes pasa aquí entre San Roque e Fontei por Vilela, e preto tamén do Colexio Manuel Respino, onde tamén hoxe tivemos unha iniciativa para que a colectividade académica e os rapaces coñezan máis o Camiño de Santiago e todos os nenos podan saber o que é o camiño, o que supón o camiño para Galicia e para Ourense e para Valdeorras e concretamente para a Rúa. E ademais, tamén teño que anunciar que en breve asinaremos tamén outro acordo coa Asociación de Amigos do Camiño da Rúa para implementar unha sede no barrio de Fontei da Rúa. É un convenio que estamos xa a piques de finalizar e co cual probablemente a finais deste ano xa esta asociación poida ter a súa propia sede, que agora creo que comparte na Casa da Cultura con outras institucións e outras asociacións. Camiñamos en poñer en valor en Valdeorras e en Ourense o Camiño de Santiago, que como sabedes este camiño o de inverno é o único que atravesa as 4 provincias e que cada vez ten máis proxección. Creemos que tamén poñer en valor o camiño e a ruta xacobea vai beneficiar cada vez máis a este concello, porque cada vez son máis as persoas que poden coñecer ou poderán coñecer a Rúa e Valdeorras peregrinando a Compostela. Para min, como rués, é unha satisfacción poder colaborar neste sentido e ojalá o ritmo de crecemento siga sendo o mesmo que está sendo hasta agora. Ojalá sigamos crecendo un 42%, polo menos 10 ou 20 anos máis.
E por último, quixera tamén agradecer a todos aqueles que participaron en que esta iniciativa, que é o albergue de peregrinos da Rúa, sexa unha realidade e cada vez poida estar mellor dotado. Entre eles, Abelino, que foi alcalde da Rúa e que tamén se interesou por esta instalación, e todos os concelleiros cos que eu puden ir falando, incluso a alcaldesa, nas últimas corporacións, a verdade é que sempre se mostrou un interés grande por esta iniciativa, así como pola súa xestión por parte da asociación. Esperamos que siga cumprindo a súa función e que, como decía antes, isto siga medrando e que a Rúa cada vez se impregne máis da impronta xacobea. Nada máis e moitas gracias. Moi breve, porque creo que José xa fixo aí unha explicación pormenorizada do que supón este albergue para nós. Fai 11 anos iniciouse o proceso de desafectación do que eran estas dúas antigas vivendas de profesores do Manuel Respino, co obxectivo de poder instalar nelas este albergue que se iniciou dunha forma moi modesta, que conseguimos ir actualizando e millorando a través normalmente de obradoiros municipais, e que agora leva, como ben sabedes, un ano, xa cumpriu un ano aberto con un modelo de xestión que a nos parecía moi acaído para as características que ten o noso camiño, comentado tamén José Merelles. É un camiño que está crecendo agora moito, está crecendo exponencialmente, pero que iniciaba dunhas datos de concurrencia moi baixiños. Entón, o modelo de xestión a través de hospitaleiros, desde o Concello se entendeu, e a través da Asociación de Valdeorras de Amigos do Camiño e tamén da Asociación Galega de Amigos do Camiño, tuvemos toda a disponibilidade do mundo para poder utilizar este modelo de xestión, que creo que está demostrando que é un moi bon modelo, que é unha forma de entender o camiño moi tradicional e moi arraigada no que son as orixes do Camiño de Santiago, neste caso do Camiño de Inverno. E darlle as grazas, non teño moito máis que engadir, darlle as grazas sobre todo a Axencia Galega de Turismo de Galiza, personificada en Xosé Manuel Merelles, porque teño que decir que eu, no que levo agora mesmo na alcaldía, que son estes 2 anos, se leva implicado moito con este Concello que o que o viu nacer. Tamén supoño que iso ten algo que ver, nos lo agradecemos con toda a comarca, pero co Concello da Rúa estamos a ter unha colaboración continua e moi variada, non só co Concello, sino, como tamén mencionaba el, con distintas asociacións culturais que traballan dentro do termo municipal, e isto é un paso máis. Entendemos que as dúas cousas que mencionou eles, que son a base deste convenio, que é a millora do mobiliario e a millora do sistema de climatización. Estes días que temos unha semana destas de 40 grados en Valdeorras, todos entendemos que é moi necesario que a xente que descansa aquí despois das duras xornadas de camiño que teña o mellor descanso posible, e este convenio vai a permitir iso, así que estamos moi satisfeitos, e seguro que non será a última cousa que faremos de forma conxunta co Concello da Rúa, coa Axencia Galega de Turismo e co Xacobeo. Así que nada, moitas gracias e o que queirades. Somos unha foto. Enrique, Enrique, ven, atención, ven. Ana, Abelino, ven. Vicente. Chegar en cero. ¿Qué tal, día? Sigue explicando. ¿Qué tal? Nada, no. A ver, pasa bien. Eso decía, o Paulo para outro. A ver, ponte iso. Vale. Pero es porque si veis, el 4 porque puño de la